Emprender desde a acción, é dicir, tomar conciencia de que as cousas ou das un paso adiante para que se poñan en marcha, ou de pouco vale estar permanentemente nun estatus de laiarse ou de queixarse porque algo non aconteza ou non se dé. Neste caso ten que ver pois con que, como dixen antes, o meu socio Xulio era músico, a min comezoume a interesar moito, é dicir, a vertiente da música como un elemento de construción da identidade nacional. E, por tanto, pois, bueno, fixe unha inmersión total e absoluta, é dicir, no que foi a música tradicional, participando desde unha escasa vocación musical, pero en todo caso moi voluntarista, na que interpretaba varios instrumentos de vento, por diversión e por reivindicación, digamos, do propio, non? Pero tamén con unha visión cosmopolita na que percibía que outras realidades digamos, estaban presentes, que sucedían nun contexto máis global. Asturias, Portugal, Irlanda, Escocia, Bretaña, é dicir, eran realidades musicais que de alguma maneira conectaban perfectamente con esa visión de situar a identidade no centro, non? É dicir, das paixóns, e como consecuencia, pois, un pouco destas ganas de facer parte dese movimento, dousenos unha ocasión, un caso concreto dunhos amigos de Asturias que viñeron a Compostela e que os invitamos pois a tomar algo nun bar e aproveitar para tocar música e para facer música. Entón, pois, bueno, nos botaron dese sitio, non sei se porque éramos moi ruíns ou porque lles molestábamos no seu momento de relax ou na súa actividade profesional. O caso foi que salimos bastante mosqueados e naquel momento pois decidimos os tres mozos que estábamos ali, xunto con estes dous mozos asturianos, pero os tres mozos de Compostela que estábamos ali, que formábamos parte de Ferradura, que éramos, como dixen antes, Xulio López Villaverde, José Luis Freire Chico, Vítor Bello, que son eu. Pois decidimos que isto non podía seguir así, que en Compostela tiña que existir algún lugar no que puderamos desenvolver a actividade musical sin este tipo de situacións. Dende logo non estábamos pensando en criar un bar ni nada por o estilo, non? Senón que, bueno, a bote pronto nos pareceu que unha das vías podría ser utilizar un establecemento hosteleiro. E así estuvemos uns meses buscando, até que, bueno, atopamos este local, que non sabíamos nin que era a Casa das Crechas, nin nada, simplemente era un local, un edificio que nos parecía que estaba relativamente ben situado, e, bueno, coa sorte de que estaba en condicións de aluguer e que, bueno, e eu naquele entón estaba traballando na dobraxe, eu facía dobraxe para a Televisión de Galiza, bueno, tiña certa independencia económica e, bueno, fui un dos que tamén, é dicir, contribuín a botarnos para adiante e dai, despois de 6 meses, pois, 6 meses de obras nas que nós fomos un pouco os que, xunto con uns amigos albañiles que fixeron unha gran labor, pero, bueno, entre cervexa e cervexa, reflexión e reflexión, pois pasaron 6 meses de obra do que saiu a Casa das Crechas até o día de hoxe. A Casa das Crechas e o que ven despois, a Casa das Crechas tamén significa a posta en marcha do Festival Folcia de Vella, tamén significa un momento importante para a música galega no sentido de que pon no foco, é dicir, os artistas galegos nun contexto tamén nunha cidade como é Compostela, e nun universo musical no que temos a oportunidade de incorporar artistas de moitos lugares do mundo que de alguma maneira contribúen a incrementar o valor da nosa propia música, non? Entón,
nese contexto, pois eu creo que hai unha necesidade obxectiva de establecer dinámicas como esta propia televisión, é dicir, dar respostas, non? É dicir, ás carencias e poñer en marcha pois aquelas iniciativas para as que tú consideras que estás máis capacitado, fundamentalmente desde un punto de vista da vitalidade, da paixón e da visión que tes acerca delas, non porque teñas unha cualificación específica no ámbito da hostelería ou no ámbito da xestión cultural ou no ámbito pois, bueno, de outras das iniciativas nas que puiden ter participado, senón porque consideras que facendo parte de cuestión moi importante, por outro lado, facendo parte de pequenos colectivos, de pequenos grupos de persoas coas que partillas esa paixón, Cecais pois poida ser un elemento que a larga conforme unha alternativa que sexa tangible, que non sexa solamente teórica ou filosófica ou política, non? Sino que poida ter unha realidade verificable. Eu sempre dixen que eu non tiña, digamos, unha vocación de empresario, si que, digamos, máis ese activismo. Tuve a sorte de atoparme con persoas, sobre todo no caso de Nordesía, é dicir, que de alguma maneira equilibraron, non? É dicir, esas carencias desde o punto de vista da xestión empresarial, desde o punto de vista da conciencia do que debe ser, é dicir, unha empresa e de como hai que articulala na súa xestión diaria e nas relacións varias e diversas con distintos aspectos, é dicir, que teñen que ver, pois, bueno, coa financiación, coas aspectos laborais, etcétera, etcétera, non? E, por tanto, pois, bueno, ao final sí que vas progresivamente entrando dentro dunha lógica empresarial, pero como unha quizás con unha certa resistencia ao principio e con unha maior naturalidade e comodidade pois nestes últimos anos. Por tanto, a vontade nunca foi pola miña parte, insisto, é dicir, de conformar empresas, puxe un exemplo da Casa das Crechas, senón de promover iniciativas en momentos onde outras iniciativas ou outros modelos, como podía ser a economía social, as fórmulas cooperativas, pois se cadra non estaban tan próximas ou non eran tan cercanas como para poder dar un paso e iso non sei se foi algo positivo ou negativo, pero en calquera caso pois aconteceu e tratamos de resolver como puidemos a través das empresas que fomos conformando e da xestión brillante ou deficiente en cada caso que lle puidemos ir dando. A relación que se establece, eu creo que paradóxicamente, non? É dicir, nós como Nordesía digamos que incorporamos unha metodoloxía e unhas dinámicas de funcionamento, é dicir, que tiñan un claro obxectivo na profesionalización e, por tanto, na xeneración de soportes que contribuísen, é dicir, a mellorar as condicións da actividade profesional da música, e penso que o conseguimos, e de feito hoxe creo que parte do que podemos de alguma maneira decir do noso legado pois teñen que ver cos contratos, coas condicións de moitos artistas, coa exploración e investigación de algo que por aquel entón era prácticamente unha incógnita, que era o tema das contribucións e da seguridade social dos artistas, a elaboración de contratos, é dicir, a financiación que che permitía poder acometer determinado tipo de iniciativas sin deixar a ninguén colgado, é dicir, ter unha lógica de financiación a través da financiación bancaria ou a través de recursos propios, etcétera, etcétera, non? E a relación coa administración, pois mira, creo que naquel entón a administración no ano 95 foi o tempo tamén de chegada de Fraga ao poder en Galicia, máis ou menos, non recordo exactamente os anos, pero por aí andaremos. E tamén se deu un proceso de unha certa autoidentificación, como deu en bautizar Fraga naquel entón, aquela maneira, non? É dicir, un pouco de participar ou estar ou asentarse en Galiza e de visualizar que máis alá dunha política recentralizadora, pois que compría facer certos
certos guiños tamén a unhas lóxicas locais, non? E isto creo que en certa medida foi positivo para a música porque contribuiu a que pois en moitos concellos se puxera en marcha pois un interés por incorporar a música que naquel entón aínda era incipiente, pero xa con unha certa notoriedade en cuanto a súa calidade, en cuanto aos intérpretes e artistas que a conformaban, e iso foi positivo. Entón foi unha relación simplemente, meramente de prestación de servicios, de contribuir a que as lóxicas de funcionamento da música nas programacións públicas tuvesen eses parámetros de profesionalización, exixiron os mínimos na calidade da logística que se xeneraba e tamén na relación cos artistas aos que representábamos naquele entón. A partir de aí, a miña opinión é que en relación á cultura, a existencia das institucións hai que reinterpretala, hai que redefinila, porque creo que hai moitas lóxicas da cultura que hoxe por hoxe poden desenvolverse dunha forma, digamos que autónoma, e que en todo caso a relación coa institución sexa unha relación moi natural, en canto a que as institucións deberían simplemente desenvolver dinámicas de redistribución dos recursos públicos vinculadas a aquelas iniciativas que teñan un componente de xeneración de valor. Creo que a cultura, en definitiva, como dixen antes, ese ecosistema, no que os seres humanos nos desenvolvemos coas matizacións e coas particularidades que en cada territorio e en función de cada historia e en función da lógica na que nos entendemos na dimensión física, orgánica e natural, pois conforma unha identidade particular, non? E a cultura, ao final, todo ese elemento que o envolve, non? A literatura, a música, a creación, a danza, a creación plástica, o audiovisual, etcétera, etcétera, son dinámicas creativas, son procesos creativos que se insertan na cultura, pero tamén se insertan moitas veces na lógica da produción de actividade económica, de recursos, de retornos, de imaxes, de símbolos, de iconografías, etcétera, etcétera. Por tanto, eu creo que non deberíamos simplificar nin aferrarnos a esa dimensión da cultura só, como un armazón pechado, e creo que hai que deconstruir e hai que desentrañar esas lóxicas para poder entender mellor, onde está precisamente a resposta á pregunta que tú fas. Non creo tampouco que desde esa lóxica da cultura teñamos que pensar que en Galiza ten que ser esencialmente diferente a outros lugares do mundo. Eu creo que a lóxica da creatividade pode fecundar no noso territorio e en outros moitos territorios, nas nosas audiencias e en outras moitas audiencias, e precisamente o que buscamos dentro da música é traballar nesas lóxicas que por outro lado son verdades innegables, non? É dicir, a mí me poden gustar músicas de moitos lugares diversos do mundo, e de feito é así, e iso me axuda tamén a entender outras lóxicas e a entender outras identidades, e por tanto tamén a contribuir a deconstruir o discurso cultura asociado a ese compendio de disciplinas artísticas, e estendelo un pouco máis, entender que determinadas músicas xurden e se expresan de determinada forma porque xurden en determinados territorios cunha determinada lógica histórica, física, natural, política, non? E eu creo que é a maneira, de alguma maneira, de abordar non digo a solución, sino que a posibilidade de que a creación artística teña un percorrido moito máis orgánico, natural, digamos, descomprimido de certas tensións que moitas veces se xeneran nas dinámicas internas, non? Eu ando polo mundo basicamente porque no mundo hai manifestacións musicais
nas que considero, é dicir, que calquer ou moitos e moitas artistas deste país poden ter perfectamente un lugar. E de igual que penso que neste país hai moitos artistas no mundo que poden ter perfectamente o seu sitio, porque existen audiencias, porque hai persoas que ao final son capaces de dar un paso adiante e dispoñerse a escoitar un artista de Portugal, un artista de Mozambique, un artista de Nova Zelanda ou un artista de Brasil ou de Colombia, non? E creo que moitas das cuestións que moitas veces se abordan, non, desde visións un tanto endogámicas, debemos pensar que para que determinadas solucións se poidan plantear hai que promover iniciativas que teñan tamén, é dicir, unha base de responsabilidade nas capacidades que nós temos aquí. Poño, por exemplo, se fala moito de exportación, non? Pero eu non son capaz de entender a exportación se non hai importación, é dicir, se ninguén importa, todos os esforzos que se fagan na exportación son absurdos. Nós vimos de promover un acontecemento que creo que foi importante, como foi o WOMEX, un evento que pon en contacto e en conexión a distintos axentes da actividade musical en diferentes partes do mundo e por suposto, dos artistas e das realidades musicales diversas que existen no mundo, para que precisamente sexamos capaces de visualizar hasta que punto as lóxicas locales poden ter un impacto global. E eu creo que queda claro, é dicir, que eu veño agora de estar con Mercedes Peón en Australia e en Nova Zelanda, e creo que queda claro, é dicir, que a música que ten un carácter propio, que ten unha identidade definida, que ten unha estrutura ben elaborada, o sea, a música boa, en definitiva, creo que é capaz de ouvirse en calquer parte do mundo, non? Que é o que me queda por facer? Pois o que se cais, pois todo parte deste plantexamento, discurso, enunciado, ideas, tratar de leválos á práctica, ese sería para min, o sea, leválos á práctica desde unha plataforma concreta, non? Neste momento estou traballando en varias direccións, unha con meu amigo, socio e camarada Antón Martínez en La Habana, cunha iniciativa musical que se chama Primeira Línea, que é un primeiro mercado da música en La Habana, é dicir, con un obxectivo tamén, é dicir, de contribuir a que a música cubana teña unha maior difusión en todo o mundo e para contribuir a que a música do mundo tamén teña unha maior capacidade de penetración en Cuba neste caso. Sen dúbida que eu considero de que nesa lógica que falábamos ao principio das necesidades, non? É dicir, de cando hai unha necesidade hai que activar, e o que visualizo é que neste país, neste momento, non temos un evento internacional, non temos un festival internacional que permita activar conexións, que permita visualizar o país desde outras percepcións e en concreto que permita visualizar e entender a cidade desde unha lógica diferente a que se veu impoñendo nos últimos 10-15 anos, que é a lógica do Camiño de Santiago, que é a lógica da peregrinación sobre a base dunha iconografía religiosa. Creo que debemos tratar de deconstruir esa realidade, esa percepción. Vai ser moi complexo, pero o que poño enriba da mesa, é dicir, son experiencias e lógicas que están testadas e que poidan de alguma maneira contrarrelatar, ou sea, establecer un relato alternativo e contrapesar a través de a posta en marcha de proxectos cun enfoque estratégico e cun enfoque rexenerador, que para mí neste caso pasa por un festival internacional de amplio espectro, que utilice todos os recursos patrimoniais da cidade, que utilice tamén, é dicir, as diferentes manifestacións do talento local para atraer e para relacionarse con talento internacional e para atraer audiencias de todo o mundo en contraposición, digamos, con ese enfoque ou con esa chamada, decir, do símbolo, do icono, que desafortunadamente, pois, bueno, decir, o
o catolicismo, o cristianismo, pois se impuxo prácticamente sin ningún tipo de cuestionamento, non? Entón, sin entrar a descartar a existencia, é dicir, de unha lógica que eu non, da que non participo, pero a que tampouco me opoño, sí que penso que é fundamental construir relatos alternativos, e eu creo que neste momento non somente eu, sino que hai moita xente que realmente estamos percibindo que Compostela, é dicir, que a cidade que nos veu medrar de alguma maneira e que nos veu poñer en marcha moitas iniciativas, estáse quedando, é dicir, nun mero radiografía do que foi, é dicir, está esclerotizada, e eu creo que iso require compromiso. Eu particularmente, e remato, estou intentando tamén, é dicir, incorporar a outras iniciativas de carácter internacional para ver se podemos, incorporar algún tipo de iniciativa que se mova na dimensión da diversidade, que se mova na dimensión tamén, é dicir, da independencia respecto, é dicir, das institucións públicas, o cual non quere decir que non participen e que non as chamemos para que teñan unha participación, e sobre todo, é dicir, na lógica da promoción do talento desde unha perspectiva global, non? É dicir, do que temos e do que existe no mundo, para que aí se xeneren relacións, se xeneren coproduccións, se xeneren colaboracións, e que en definitiva teñamos unha plataforma que permita que tanto os profesionais como os artistas que se moven no país e no noso entorno pois poidan ter un plus. Xa o fixemos co Festival Folk Cidade Vella, foinos ben, foi unha experiencia positiva, fixémolo co Gomes, fixémolo cos Sons da Diversidade, fixémolo co Festival dos Abrazos, e faltanos de novo pois, reincorporar esa lógica ao tecido, neste caso da cidade na que habito, pero tampouco me importaría que se producise en Lalín, por exemplo.